Continuamos entonces co terceiro e último dos relatorios desta tarde que impartirá Xosé Carlos Heráns Olveira. Xosé Carlos, teño que decir que eu teño o gusto de decir que o coñecín xa hai moitos anos, non? Bueno, non sei se está ben que nos digamos a nosa idade, Xosé Carlos, temos que ser discretos nestas cousas que se poden usar na nosa contra, non? Posteriormente. O coñecín no mundo dos conservatorios, pero eu sabía que el, como a min, pois ven de unha vivencia moi intensa do entorno das bandas de música. Xosé Carlos é unha persona con un amplo currículum sempre ao redor da cuestión das bandas de música como músico de a pé, como mestre, como director, como compositor, como arranxista, como xerente dunha banda de música municipal tamén. Eu non se che queda algo por facer, se Xosé Carlos, no mundo das bandas, agora tens que contárnoslo todo, con calma, todo o que levas feito, o que coñeces dese entorno. Eu, sobre todo, destacaría, por non alongarme e deixar o tempo para que realmente sexamos, quero que sexan os relatores, neste caso el, os que ocupen o protagonismo e o tempo desa tarde, pero se sí que quería destacar que Xosé Carlos é unha persona que sempre veu laborando desde a súa adultez e madurez xa como músico e como cidadán, veu laborando desde unha perspectiva de país no entorno das bandas de música. Tanto como director, particularmente como director da banda sinfónica da Federación Galega de Bandas de Música, ao frente da que leva xa 8 anos, se non me equivoco, de 2005. E todavía lle quedarán seguramente moitos anos máis. Pois bueno, pero logo despois de veñen outros, e nunca se sabe, non? O que nos depara a reviravoltas da fortuna. Desde esa perspectiva, como digo, de persoa moi vinculada a unha aproximación ás bandas non concretas, porque dirixiu varias bandas de música, pero sobre todo quería resaltar este papel, digamos, de persoa que está un pouco nunha perspectiva diría, de conxunto, ademais como directivo que leva xa moitos anos tamén na Federación Galega de Bandas de Música, é un coñecedor profundo, directo, da realidade. Se os anteriores relatores, pola súa dedicación, polo seu enfoque, foron máis históricos, Xosé Carlos Heráns é un coñecedor máis da actualidade, do día a día, da problemática cotidiana das bandas de música e tamén das súas demandas e das súas necesidades. E sobre eso é sobre o que tamén vai a falar aquí hoxe, seguramente plantexando interesantes interrogantes de cara á mesa de debate posterior. Xosé Carlos, tes a palabra. Bueno, pois moi boa tarde a todos e a todas. Moitas gracias por esta convidación. A verdade é que é un verdadeiro placer que, por fin, as bandas de música, como comentaba con Pepe Ferreiros, ahora hai un receso, eu estuve en aquel evento do feito diferencial galego e foi importantísimo, porque xa naquel momento fixera a miña demanda, aquí faltamos nós. Pero claro, é que faltábamos porque tampouco nos íbamos moito por onde tirar. En ese aspecto, recoñezo que os gaiteiros levannos un adianto increíble a nivel de recoller todo o que había por aí, e as bandas estamos como un pouco apáticas en ese sentido, non? Parecenos que o bo agora é pertenecer a unha nova xeración de novos músicos super formados en todas as facetas, pero estamos olvidando un poquinho do que hai detrás, estamos olvidando que son heredeiros de unha tradición bandística, non? Incluso, a mí dou moita pena en algúns programas que facía o noso amigo Nicolás Camino da Radio Galega, como presentador en algúns certames, e algúns comentarios de se hai que tocar música galega é mellor non ir. Son cosas que ferían, non? Creo que hai moita xente, agora, que está volvendo a replantearse esas formas de pensar, pero todavía temos unha forza inmensa de unha parte da poboación musical que cree todavía que o de fora é mellor. Tanto todavía obcecados en que o de fora é mellor. O de fora é importante, e de feito tamén darei exemplos de que eu tamén fixen música de fora, encantado de facer música de fora, aprender dela, pero a casa é a casa, e é unha cuestión que os músicos xóvenes teñen que ter moi en conta, non? A nosa música é tan válida, os nosos compositores son tan válidos, os nosos directores son tan válidos, os nosos músicos son tan válidos como a calquera dos de fora.
O que pasa é que temos que seguir demostrando día a día. Que pasa? Que a pelesa está fora, non debe estar na casa. Ese é un dos grandes problemas que vexo que en todo caso será despois no debate, non? Bueno, agradecer enormemente tanto a Maximino Zumalave como a Liz Costa que tuveran esta idea que creo que é moi importante para o futuro das bandas, porque é un foro de debate importante, onde, como ben decía Maximino, hai xente das bandas, nos outros compañeros que están aquí, que podemos crear un foro de debate que no futuro ao mellor nos poden dar algún tipo de solución ou de continuidade e ver como podemos encamillar este camiño, valga a redundancia, porque me acaba de decir Sergio Noche que me teño que empezar a retirar. Cando a un o investigan, ou é un delincuente, ou é vello. Entón, creo que estou na segunda parte. Se xa me investigaron e aparece nunha investigación, creo que chegou o momento de que hai que pasar á segunda fila. Gracias, Sergio. Tomo nota. Bueno, despois desta pequena disertación, espero que me disculpedes, vou empezar coa miña exposición. Galicia é un país con amplia cultura musical que temos que poder poñer en valor e coidar constantemente como peza identificativa da nosa realidade, como parte da nosa realidade cultural e como parte do noso patrimonio. Parte indisoluble deste patrimonio son as bandas de música, como ven, os nosos anteriores compañeiros tamén representaron. Parte indisoluble deste patrimonio son as bandas populares, auténticos vehículos de expresión cultural e que actualmente vive un momento de auxe enorme en todo o país, malia as restriccións graves que están a sofrir, porque as restriccións económicas son tan importantes que moitas bandas, incluso algunha delas tuvo xa que incluso darse de baixa da Federación Galega por non poder asumir o costo de 250 euros anuales para manter o seguro de instrumentos e o seguro dos seus rapaces. O sea, estamos en esa dinámica, non? Unha crise da que ningún de nós é culpable, pero que está aí, e que temos que salir xa dunha vez. Bueno, ahora din que non hai, non sei que se basean, pero bueno, non sei, será que xa nos fastidiaron todo o que non tiñen que fastidiar e agora dicen que non hai crisis. Bueno, non sei. Eles saben máis que a nós. Facer unha análise minuciosa do que foron, do que son e do que significan, cando xorden e cal foi a súa evolución, é, sin dúbida, un traballo moito máis longo e minucioso, polo que o que intentaremos facer neste texto é unha sinxela radiografía destas agrupacións que nos permitan coñecer máis de preto a súa realidade. Unha realidade que significa falar dun movimento sociocultural de máis de 5.000 persoas directamente implicadas como músicos e que na inmensa maioría non sobrepasan os 25 anos de idade e con unha influencia directa e indirectamente sobre unha parte moi importante da poboación. As primeiras bandas de música eran agrupacións moi reducidas. De feito, e como pudechedes apreciar na disertación de Sergio, eu pertencín a unha desas bandas, a banda de música de Camaño, non recordo que fóramos máis de 12. E tocando, en principio, con instrumentos en unha tonalidade brillante, se chamaba, que non había maneira de afinar con aquelo cando viñemos, recordo, nese evento que estamos aquí en Santiago, que nós non éramos capaces de afinar o hino galego que tocaban todas as bandas ao final, porque o noso instrumento estaba un cuarto tono máis arriba, non había maneira de afinar con aquelo, porque tocábamos en brillante, cousas que hoxe está desaparecido esa afinación, non? Mas, en principio, tocábamos de oído. Tamén foi un dos que, en principio, aprendín a tocar de oído. Pero logo a imposición do solfexo non se fixo esperar. E a súa evolución hacia colectivos máis amplios tampouco. De feito, moitos dos membros chegamos a cadar unha certa enculturación musical. Aparecen a mediados do 19 as primeiras bandas civís denominadas músicas. A música de fulanito, a música de menganito, non era a banda de, era a música de. Ainda que non se poseen datos suficientes, hai que investigar. É moi probable que xurdiran, como ben dixeron os meus contertulios, a semellanza das bandas militares, pola similitude de características dos traxes, amplias botoeiras, ribetes nas mangas, a gorra de plato, eran distintivos totalmente militares que eu, como ben digo, tamén me tocou convivir con eles. Odiábamos as gorras de plato, porque era o momento das melenas, e entón, claro, levabas a gorra e quedaba o risco por ali, e despois non había maneira de ligar, era imposible, porque estabas horrible. Entón, nos facíamos o imposible por eliminar todo aquilo, pero Francisco de Olveira, que era o director da banda, que tamén era o San Cristán, poñía a gorra chegada no autobús ás 7 da mañán, cando había que ir para Muxía, 7:30, que digo, 6:30 da mañán, salías para Muxía, poñía a gorra no autobús,
e non quitaba a gorra hasta entrar de novo na casa. Se había quen era o guapo que se rebotaba a Francisco de Olveira, era imposible, un tío increíble, non? Tínhamos unhas loitas tremendas cas gorras de plato, que esa loita trasladouse logo aquí á Banda Municipal de Santiago, unha banda profesional, donde, claro, en aquel momentos que estábamos o elenco xoven, andábamos alrededor dos 24, 25, 26 anos, tiñamos unhas guerras terribles con Don Amador, porque el tamén era os que opinaba que a gorra daba clase e que nós tiñamos que estar orgullosos do noso uniforme, que tiñamos que levar con orgullo, cousa que despois entendemos, o cumpliranos. O cumpliranos entendemos todo aquilo, pero en aquel momento era imposible. Recordo que había unhas guerras terribles, expedientes por medio, e, bueno, todo, de eso sabe moito seguramente Beatriz Cancela, que está ali atrás, ahora que leva investigado un ratiño sobre a banda municipal, seguro que o pasou moi ben lendo todas aquelas anécdotas. Esperemos que eso vexa a luz pronto. Seguro que nos imos a divertir moito algúns. Bueno, aparecen coincidindo cunha etapa de maioría social e coa función de amenizar e alegrar as numerosas festas, romerías que se fan ao lado de todo o país, así como celebrar conceptos ao aire libre, fin ben distinto ao que desenvolvían as bandas militares, o que fai que a música se chega ao pobo dunha forma pacífica, non? Así como a desaparición do poder patrimonial exercido sobre a cultura musical por outros estamentos da sociedade daquela época, non? Daquela maneira, supón o traslado da música das veladas privadas a un ámbito público, onde poden participar xente de todos os estratos sociales, non? Nestas actuacións, o papel que desempeñan é moi diverso, e que siguen desempeñando. Pola mañán daban a diana, alegraban nas rúas e as corredores cos pasarrúas, coincidían co repique de campanas, estopido de bombas de Palenque, outras grandes batallas, o fogueteiro. O fogueteiro era terrible. Sempre che botaba a bomba onde ti tiñas que respirar para coller aire, e o tipo, xusto, e papabas aquelo, e era imposible. Era imposible. Unhas guerras cos fogueteiros tremendas. E o único que pedíamos é que botaran as bombas detrás de nós. Non pedíamos, non, tiña que ser diante. Viñache todo aquilo, non había quen tocara. Un Villar de Franco, seguro que ainda pasa hoxe, seguro que sí. É unha guerra que é tremendo, non? Síguese facendo o acompañamento religioso, estamos moi vinculados á religión neste país, as bandas de música non podían quedar alleas. Unha procesión sin banda de música, a procesión queda tocada. O sea, temos grandes problemas en Santiago cando chove. Pois claro, cando chove, eu cando exercín de director, pois propuxeme que se chove por nós non debemos tocar. Pois podes imaginar os cofrades como porque eles si van, o que eles non diferencian é que o deles é unha cuestión de fe e o non é unha cuestión de traballo. O sea, a diferenciación clarísima, non? Entonces, se é por fe, vaite. Móllate e fai o que queiras, pero se é un traballo, lógicamente non nos pagan por esa función, non? Pero os problemas que nos acarrea abandonar esa procesión son terribles. Prensa tremendo. E pola mañán tamén se remataba e se sigue rematando, é unha das tradicións que se conserva co concerto de mediodía, ca sesión vermú, amenizando, bueno, esas cousiñas. E pola tarde, cousa que agora non se está facendo a gas na zona de Merza, a zona de Santa Cruz de Ribadulla, síguense facendo, eu son asiduo a festa do patio, gústame a festa do patio, donde non hai orquestas. Todavía as bandas siguen facendo a amenización da noite. Que pasa? Que non se baila. É a diferencia. Antiguamente sí se facían para bailar, eu participei en esas romerías, nunha ocasión que para nós fomos a tocar ao estranxeiro, fomos a Asturias, e Asturias era o estranxeiro, porque era terrible chegar en aquel momento, non é como agora que colles a 8 e te plantas aí en Asturias en un tris, non, polas carreteras aquelas comarcais, e te ibas por ali, os precipicios terribles, e viaxando día e pico, bueno, tremendo. Chegas ali e vemos un campo da festa inmenso, se perdía, o horizonte se perdía, e preguntámoslle ao señor, pero isto, non, tranquilos que isto se llena. Nos o que queríamos era que nos enchera, porque aquilo era algo excepcional. A nos engañáramos como chinos, fomos ali, fixemos o que podemos, nos tocamos as nosas jotas as muiñeiras, e os asturianos querían era o deles, e se montou ali un pequeno desconcierto, por así decirlo, en vez de concierto, non? E ao final, bueno, non nos correron a gorrazos porque non era culpa nosa, pero sí que foi unha anécdota curiosísima. Pero había miles de persoas, como a Panorama hoxe, a banda de Camaño Asturias, que non viñan por nós, lógicamente. Tocábase de todo e síguese tocando de todo. Xotas, muiñeiras, tandas de valses, polcas e pasodobles, pero o que máis gustaba en aquel momento eran os bailes do agarradiño, non? O agarradiño ao feixe era o que, con aquela pouca iluminación, recordo que participei en unha verbena na zona de Muros, non recordo xa, era moi xoven, unha verbena feita polos veciños, e recordo de estar tocando nun cuberto cunha bombilla,
e eu son relativamente xoven, son relativamente xoven, unha bombilla no cuberto dunha casa onde estaba por ali o carro, por ali, e oías os ruidos dos animales moi pertiño, estaban ali ao lado de nós. Pero que festaza, unha festa, pois, os veciños truxeron rosca, truxeron bebida, houve foguetes, ali fixos unha festa en menos de nada. E a verdad que son cosas que ahora cando recordas, sí que che fan querer todavía máis a este mundo no que estamos metidos, non? Pero, desde logo, desde outra óptica. Foronse estendendo as bandas de música por toda a xeografía galega, prácticamente, bueno, agora xa non poñas xa se me olvidou, entón agora xa non sigo as imaxes que traía, da igual, poño despois máis adiante. Foronse estendendo, prácticamente chegou o momento que cada vila contaba cunha banda de música, incluso con dúas, incluso hasta con tres, dependendo do sitio, non? Por a zona de Pontevedra había sitios en que na nosa zona da banda de Camaño había a banda de Camaño, a banda de Carballosa, a banda de Artes, a banda de... E había unha que chamaban a banda das zapatillas, que era de Carballosa, que non se sabía ben se era porque levaban zapatillas blancas ou porque metían moitas zapatillas cando tocaban. Metían máis notas falsas que das boas. Entón tiñan esa dualidade, que esta era a banda das zapatillas. Non sabían moi ben por qué, porque lle chamaban así. Pero que era unha cousa natural. Era unha cousa natural que en cada parroquia houbera unha banda e que houvese esa rivalidade. E ao final, todos, bueno, hai moitos problemas entre bandas, concretamente non vou nomear un caso, pero é un caso moi cerquiña de aquí, na zona de Merce, que unhas bandas que pretenden levarse ben, pero non o consiguen, é incapaz. Son moi amigos fora do que é a banda, son amigos, compañeros, salen xuntos, cean xuntos, cando están na banda, nin se miran, nin se miran. Os diferentes procesos sociais, como ben explicachedes antes, como a migración ou a guerra civil, contribuíron á desaparición de moitas agrupacións. Mermouse notablemente o número de bandas, non? Concretamente, concentráronse entonces na zona de Ribadavia, Longos e Celanova en Ourense, non? En Sober e Chantada na provincia de Lugo converteronse nos únicos referentes da provincia. De igual xeito que na Coruña casos como de Arca, Padrón ou Santa Cruz de Ribadulla, mentres que en Pontevedra atopábanse unha ou dúas por comarca, sobre todo na costa e máis cara ao sur da provincia. O rexurdimento social e económico que aparece no último cuarto do século XX propicia a aparición de novas bandas. Aí ten moito que ver tamén os cartos que viñeron do estranxeiro, que moitas veces nos olvidamos da xente que emigrou a México, a Argentina, tuveron unha época de bonanza importante e nesa época mandaron moitos cartos por aquí. Moitos desos cartos revertiron na banda de música, porque esa xente viñan de vacacións e querían ter banda de música. Entón, claro, ao mesmo tempo o povo, bueno, as bandas de música el pagaba porque podía e a banda íbase asentando co tempo, pouquinho a pouco, e lograron sobrevivir moitas bandas gracias á xente de emigración que lle foi ben, de alguma maneira. Bueno, na provincia da Coruña concentráronse basicamente nos concellos cercanos ás cidades como Santiago, Coruña ou Ferrol. En Lugo houve unha distribución de sur a norte da provincia cun agrupamento na zona da Mariña que actualmente todavía se conserva así. Ourense resiste o índice máis baixo e atópanse a maioría na zona sur. Pero, curiosamente, a provincia de Ourense foi a que maior número de bandas chegou a concentrar, actualmente é a que menos bandas ten. Se nos metemos no ámbito político, nos daremos conta de que ali, con un criterio que en aquel momento asumiron as administracións, apoiaron ao mundo da gaita. Apoiaron o mundo da gaita enormemente. De feito, en Ourense, hai grandes bandas de gaitas. Podemos discutir se gaitas extraterrestres ou nos pés na terra. Eso é outro tipo de discusión, non é aquí o seu sitio. Pero sí que, non extraterrestres, escocesas en este caso. Sí que esa inversión fixo que as bandas de gaitas subiran para arriba, pero as bandas de música ao mesmo tempo foron desaparecendo. Na actualidade, son numerosos os concellos que teñen banda de música e cunha componente importante na actualidade, que é a escola. Casi todas as bandas, por non decir o 100%, teñen unha pequeniña escola de música co que se van nutrindo a medida que a xente se vai desaparecendo, ou porque se converten en profesionais que non chegan a abandonala de todo, sempre poden volver a recuncar, ou ben porque a vida, músicos non imos ser todos. O sea, por moitos músicos que creemos, non vai haber sitio para todos en este país, nin no Estado, nin en Europa, nin no mundo. Vai a ser imposible, non? Entón, lóxicamente, temos que diversificar. Pero, si esas escolas están continuamente xerando
músicos, están xerando músicos, co apoio inestimable dos pais, porque hai unha inversión importante. As escolas de música non teñen un fondo instrumental como en outros países europeos. Por exemplo, vas a Suiza e se vas a unha escola de música, o primeiro que che dan, que queres tocar? Vas ali, abres un armario e non che digo máis. Na banda primitiva de Lliria, en Valencia, ou na banda da Unión, vas ali, abres un armario e dice, coge lo que quieras. Ali tes clarinetes, tes trompetas, tes tubas, tes... Aquí non, aquí papá e mamá teñen que facer unha inversión importante para que o neno ou nena empece a estudiar co consiguiente risco de que non continúe. Porque despois se creará un mercado de segunda man importantísimo para que outro neno volva a facer o mesmo, pero xa nunca a mesma carestía que o primeiro. Non? Hoxe contamos con máis de 100 agrupacións distribuídas ao longo de toda a xeografía. Pasaron de ser colectivos de 30 ou 40 componentes a convertirse en verdadeiras bandas sinfónicas con formacións que incluso chegan a sobrepasar en ocasións os 100 componentes. Caso que foi da banda do Rosal, e pertiño dela estuvo moi pertiño a banda de Catoira, que vexo dúas persoas que pertenecemos a ela todos, non tiñamos que levar, estuvemos nos 90 componentes, nos seus momentos, todos non tocaban. Facías o que podía, facíamos trampas, e entonces aqueles adaptabas os papeles dos rapaces, adaptábalos, entonces el clarinete terceiro levaba prácticamente un papel de tuba, pero aquelo sonaba. Pero recordo que non había maneira de facer unha contrata. Non había maneira de mover a banda. 2 autobuses. Cando lle dicías que tiñen que pagar 2 autobuses, máis a comida para 90 rapaces, ti estás tolo. Non hubo maneira. Creo que fomos a Sanxenxo unha vez e logo despois todo eran festivales de intercambio. Era todo intercambios, ia todo levarse ben cos dos veciños, pero cando poñías a contrato por diante era imposible mover aquela banda. Imposible. Tamén houve un cambio importante xeneracional. Na miña época, na época de Luis, cando empezamos, había unha parte moi importante de xente maior. Xente maior, vos quero dicir, xente de 50 para arriba, incluso había moitos xubilados, moitos viñan a recibir o seu retiro dorado á banda. Recordo a Lucho, o fliscorno da banda de Noia, que eu creo que non tocara fliscorno na súa vida, pero el quería tocar o fliscorno e chegou a ser solista da banda de Noia. Estaba máis por fora que por dentro, pero, home, a ilusión que tiña, eso era impagable, eso era impagable. Por iso que a labor social das bandas tamén foi moi importante. Bueno, empezase moi cedo, tamén ca música, eu non empecé tan cedo, por circunstancia, empecé con 11 anos, hoxe é tarde empezar con 11 anos, agora estás empezando con 5, incluso con 3 a niños, empezan a levar os nenos a clases de música en movimento, logo van empezando co solfexo, e, bueno, todo eso evolucionou creo que positivamente, non? E hai un feito significativo, que é un reflexo tamén dos cambios sociales que se estaban a producir, a incorporación da muller. Na banda de Camaño, que éramos 12, había solo unha muller, pero xa tarde, casi cando eu marchei, pero porque era filla do director. Se non había mulleres nas bandas. Non sei se en Castel pasaba igual, en Camaño, exactamente igual. Por eso, na banda de Santiago, hoxe actualmente hai todavía solo dúas mulleres. E digo eu, se valen para tocar o violín, porque vas a ver a Filarmonía e hai cantidad de mulleres, se valen para tocar o violín, pero non valerán para tocar o clarinete. É unha cuestión que eu teño aí, que non teño moi claro. Hai que investigar aí por que si nas orquestas e non nas bandas. Eu sei, por exemplo, algunha opinión que tuve en ocasión de compartir tribunais onde a xente se xogaba a súa vida, tribunais con algúns membros da miña banda e, bueno, algunhas opinións que me gardo para min porque a verdade que eran bastante ofensivas de cara á muller. Lóxicamente, eso fixo que durante moitos anos as mulleres non estuveran nas bandas. E nas bandas populares tampouco. Pero eu creo que era, como ben dicía unha veciña miña que seu pai era saxofonista, trompetista da banda de Arca, dice, no, é que meu pai quería a banda porque ás 5 da tarde tiraba cuarado e quedaba a miña nai elba para tocar. Isto tamén pode ser unha circunstancia que a veces hai que analizar, porque antes, cando ahora nas bandas temos médicos, abogados, enxeñeros en telecomunicacións, profesores de conservatorio, investigadores, antes había labregos, canteiros, o pobo llano estaba aí. Claro, as labores do campo eran duras. Entonces, aquí hai que tocar algo para que ás 5 da tarde aquí marchamos e queda Manuela e se apañe. Eu vou para tocar que era. Entón, poño traxe e xa está. Tamén pode ser unha circunstancia de que a muller non se incorporara, porque se agora son válidas, creo que antes tamén eran válidas. Exactamente igual que nós.
Bueno, como ben xa dixemos, o papel das bandas, que as bandas de música desempeñan como formacións divulgadores do arte musical foi fundamental a través deste tempo, non? Facendo chegar ao público tanto a música culta como outro tipo de músicas. Eran as únicas agrupacións nas que se podía escoitar música culta en directo. Falamos da primeira sinfonía de Beethoven, da quinta sinfonía de Beethoven. O pobo llano solamente o podía escoitar da banda de música. En Galicia, máxime, porque non había orquestas para escoitar esa música, non? Pero hai unha circunstancia que se nos olvida. Eu creo que, aínda que ahora temos dúas grandes orquestas en Galicia, temos moitas bandas moi boas, e eu creo que non desmerece en absoluto poder escoitar pois a quinta sinfonía de Beethoven en Meaño. Eu escoitei O Caballero de la Rosa fai casi nada, que iban a un certamen a Kerkrade, e a verdade que quedei sorprendidísimo de como esos chavales poden facer esas cousas. Habrá cousas orquestrales que non se poden tocar, se desvirtualizarían. Entón, non compensa. Máxime porque hoxe hai orquestas. Entón, se queres escoitar esa música, acércate e escoítala, non? Pero creo que sigue sendo un medio moi válido para poder escoitar música culta. En algúns casos pode quedar un poquinho desvirtualizada, co cual é mellor non tocar. Pero si hai outros compositores que si, non se me ocurre. Tchaikovsky, por exemplo, en banda sona excepcionalmente ben, porque a música ten unha calidad excepcional. A música está ben feita. Entón, se está ben feita, eso vai a sonar excepcionalmente ben. Ben, prodúcese durante todo este tempo o aumento de actuacións en ciclos de semanas culturales. As bandas están presentes en certames de bandas, están presentes nos seus pueblos, organizan os seus propios festivales, como é o caso, que aproximadamente ahora andamos nos 50 festivales, non? E sobreviven, porque houve un momento en que a puxanza económica tiñamos vacas gordas e a administración sí que meteu un pouquiño de inversión aí, e entón sí que se pudo recuperar un pouco ese tema. Hoxe non hai nada, non hai ningún euro para festivales das bandas. Están reclamando, as bandas queren seguir facendo festivais, pero a administración non dá ningún euro para facer festivais, non? Porque cando presentamos a programación anual da Federación de Bandas sí que sempre se lle dice tanto orzamento para... A Federación nútrese do orzamento que lle dá a administración, non ten orzamento propio, non? Entón, se a administración recorta o grifo, que foi o que pasou estes anos, moitas cousas decaen. Curiosamente, os festivales síguense mantendo. Iso quere dicir que iso está tan metido no pobo que por moito que se empeñe, a administración, vai a ter moi difícil o non manter, ou que estas cousas non se manteñan. A xente quere esos festivais, Ben, como dixen, ben, perfecto, 50 festivais. Ben, e acabo con esta disertación do que era hasta agora, non? Tamén se producen actuacións conxuntas con corais e outras colaboracións con grupos folk. Non fai moito tempo na banda municipal tamén participamos con o Daico, grupo de percusión, cousas con títeres, estáse dinamizando a ese nivel, non? E, bueno, pasamos ao que nos ocupa, non? As bandas de música, como estamos na actualidade, non? A sociedade sigue experimentando unha profunda transformación. O alto desenvolvemento tecnolóxico, os medios de comunicación e a transmisión prácticamente instantánea de un lugar a outro do planeta da información produciu o que chamamos o efecto globalización, non? Ten moitas ventaxas, pero ten un grave inconvinte, que é a perda de identidade. E que estamos sufrindo gravemente. Houve uns anos onde aquí chegaron directores foráneos, preparados, pero lógicamente chegan cas súas ideas, chegan cas súa forma, o seu concepto de banda, que chocou frontalmente con noso, pero no sentido de que nos deslumbraron. Eu reconozo que eu deslumbreime con aquelo, cando chegaron estas novas músicas holandesas, americanas, deslumbrámonos con todo aquilo, porque nós estábamos ca Negra Sombra e estábamos ca Rasodia de García Rey e estábamos co Airiños Aires e pouco máis se movía aí. As obras do maestro Groba eran inalcanzables para moitas das agrupacións que vimos neste momento. Ainda hoxe son pouco entendibles por nós, non porque estén mal feitas, ao contrario, é que é un home moi avanzado para a edad que lle tocou vivir. E todavía hai moita xente que renega do maestro Groba, pero por desconocemento do que significa a súa obra. Eso sería, en todo caso, outro debate de discusión. Eu creo que as bandas non deben abandonar o principio o que son.
temos acceso a todo tipo de información, creo que debemos utilizala coherentemente. Coherentemente quere decir, temos que tocar música foránea? Sí, por suposto. Temos que traballar con directores foráneos? Sí, por suposto. Temos que despreciar a nosa música? Non. Temos que coñecer os nosos compositores históricos? Sí. Temos que conocer os nosos compositores actuales? Como non? E unha cousa que sempre conto é que para nós, para as bandas, é moito máis fácil conseguir unha obra, de feito, sí que o fixemos, conseguimos obras de compositores xaponeses, compradas en Xapón, porque é moi fácil. As teclas, vas aí, vas a tarxeta de crédito, 4 ou 5 días, tes a obra aquí. O traballo para conseguir unha obra de un compositor galego actual é superior 1000 veces, porque tes que conocer ao señor ou á señora. Se non é imposible que non chegas a acceder á súa obra, se non che accede, porque non tes canales para chegar a ese tipo de composicións. E agora pasaríamos a proxectos, non? A proxectos que se xurdiron pola inquedanza de moita xente, non? Estaba isto, non vamos a decir parado, porque si se estaba traballando, pero estabas traballando nese ámbito que antes vos dixen, no deslubramento das cousas de fora, non? Entón, todo era, ibas aos certamen de Pontevedra, que lamentablemente desapareceu, como concurso desapareceu, agora é un simple festival, e ali podes escoitar a Jacobo de Han, a Jan de Han, a Johan de Meij, a James Barnes, e non escoitabas ningunha peza galega, ningunha, hasta nin o paso doble de Quencemento, que non recordo naquele momento se o había, non sei se ora o poñen porque puxemos nós, pero non se tocaba ningunha música feita en Galicia, ningunha. E máis, houve unha banda, non recordo o nome, que se atreveu a tocar, digo se atreveu porque se riron dela. E a min fíxome bastante daño, é dicir, bueno, reconozo que para comparar, tocaron a Iriños Aires, non me recordo, era a banda de Santos, pero non me acordo ahora a banda que era. Ti acordas o director este Santos? Era a banda de Castrelo, non, de Arcade, a banda de Arcade. E a verdade que a mí fíxome bastante daño por o tratamento que recibeu. Claro, que pasou? Pois estes chavales novos se creían que estaban en un estatus superior simplemente por tocar música foránea, que repito, tocala, así como non, claro que hai que tocala. Pero a pérdida de identidade que tuvo con nosa globalización foi brutal, porque todo o que tiña algo que ver co galego era prácticamente despreciado. Bueno, xurden proxectos para intentar paliar un pouco isto, pero desde outra óptica, cousas como a nosa clave. A nosa clave xurdeu aquí en Santiago, fíxose durante 2 anos, fíxose en 2004 e en 2005, estamos falando de pleno século XXI, e propuxémonos reunir unha gran banda con corais, o sea, moita xente, e planteámonos o proxecto a nivel social. Non podíamos plantearnos o proxecto a nivel artístico, musical. Non era viable. Os coros en Santiago estaban como estaban e son o que son, feitos por personas moi maiores, aficionados, que últimamente únicamente se dedicaban a cantar o Festival das Panxoliñas de Nadal e logo iban a cantar as misas correspondentes onde o cura lles chamaba. Entón, quixemos enseñarlle a toda esa xente que se podían facer outro tipo de cousas dignamente, pero ao nivel que nos podíamos facelo. Entón, reunímonos, e puxémonos uns obxectivos, gozar da música coral dentro dunha numerosa agrupación, asistir e participar nos ensaios dunha maneira profesional, facíamos asinar nas follas a asistencia e contabas a puntualidade, en algunha ocasión dicirlle a algún coralista, non chegas tarde, non podes entrar. Nós sabíamos que eso non era, non íbamos a conseguir nada máis do que estábamos conseguindo, pero era unha maneira de dicirlle a xente que había outra forma de facer as cousas, non? Elevar o nivel cultural musical dos componentes, cantar co acompañamento dunha agrupación instrumental, potenciar o asociacionismo entre as corais de Compostela, acercar a música sinfónica aos componentes das corais, dar a coñecer ao público, bueno, unha serie de cousas. Pero a realidade é que queríamos que pais e fillos, por xeración, por idade xeracional, fixeran un proxecto en común. Os pais eran os dos coros, xente maior, non profesional, aficionados, e os fillos eran os da banda filarmónica en aquel caso,
Banda Filarmónica de Galicia, por poñerlle un nombre, porque a Banda Sinfónica xa fixéramos antes. Entonces era o proxecto en realidade ese, ver como interaccionaban os pais cos fillos, non? A ver como respondían. É verdade que o experimento foi moi bo porque se repiteuse. Lóxicamente, en este tipo de experimentos non hai financiación suficiente para, estamos falando de 200 persoas no escenario, non hai financiación suficiente para abordar este proxecto, polo tanto, tiña que ser colaborativo. Tiña que gustar, e gustou porque o repetimos 2 veces, e logo volvemos a facelo coa Banda Sinfónica da Federación. O sea, o proxecto gustou. E foi moi interesante porque implicamos a moitas asociacións, a Asociación de Veciños de Pontepedriña, a Asociación de Veciños de Cota da Nai, a Asociación Cultural Solfa, a Asociación Cultural Ponte Mantible, a Coral Polifónica da Salle, a Coral Irmán Gómez. E todas estas personas tiñan que ensayar fora dos seus locales, fora dos seus horarios, fixémolos vir ao Auditorio de Galicia, a ensayar ás 9 da noite, e a mellor tiramos ali hasta as 12 da noite, e venga unha vez e outra vez e outra vez e outra vez, hasta que conseguimos incluso estreamos obras. Ao noso nivel, ca nosa forma de facer as cousas, pero logramos estrear obras. E claro, o que se plantou ali cando se abreu o escenario foi impresionante, porque estamos falando en aquel momento de 100 persoas na banda. Teño aquí os datos, 25 clarinetes, 3 fagotes, corno inglés, oboe, flauta, 4 frautas, un frautín, 4 tromóns, 10 trompetas, 2 saxobarítonos, 6 saxos altos, 2 clarinetes baixos, bueno, unha plantilla increíble, 8 de percusión, e plantamos eso. E con isto, e a eso me refería antes, que non hai por que non tocar repertorio foráneo, porque tamén daba o resultado. Tocamos a terceira sinfonía de James Barnes e Carmina Burana, ao noso nivel, incluso tuvemos unha solista, unha rapaciña do Milladoiro que fixo que poido, unhos números, non podemos cantar todo. E logo cantamos as Lixeiras Anduriñas e Negra Sombra. En aquel momento non podíamos aínda todavía estrenar, a ver se logo no ano seguinte podemos facer aso. Convocamos a nosa clave en 2005. Volvemos a xuntar a mesma xente, cos mesmos obxectivos, os mesmos participantes, o Concello implicado, o Auditorio implicado, a Xunta implicada, e logramos reunir 120, en aquela ocasión 120 músicos, máis os coralistas correspondentes que nos plantamos en 250 persoas. Claro, musicalmente ten o valor que ten, pero socialmente ten moitísimo valor o molestar a xente dos seus horarios, movelos, removelos dos seus sitios, poñelos incómodos, poñerlles unha agrupación que non é dela, poñerlles un director que non é o deles. A nivel social foi un revulsivo en Santiago, a nivel social. Lóxicamente, o proxecto, insisto, non era musical. Tocamos a Fir Symphony de Alfred Riz, Corre de Cíngaro, Iba Pensiero de Giuseppe Verdi, a cuarta sinfonía de James Barnes, estreo en Galicia non se había tocado, e fixemos Meus Amores e estreamos unha obra que puxemos nada máis no programa Estrea Mundial, nós tamén podemos facer estreas mundiales, que era o Soneto da Terra Chá, con letra de Xosé Chá Orrego e música de un servidor. Temos eso, temoslo grabado, fixemos unhas cintas de DVD que ahora parece ser que andan locos buscando esas cintas, porque é verdad que lles resulta moito. Hai unha cuestión que é persoal, xa non é do ser humano. Hai moita xente xa desaparecida que participou en ese proxecto. Entón, eso empeza a adquirir valor, porque os heredeiros desa persoa queren ver o que facía seu pai, seu avó. Ahora empeza a adquirir valor esas cintas. Bueno, logo participamos no homenaxe a Manuel María, o mesmo. Volvemos a reunir a mesma xente e aquí sí que xa nos votamos, por fora. Sí, fixemos xa todo o repertorio galego, fixemos a Alborada Galega de Pascual Veiga. Eu creo que é unha obra que todo mundo ten que conocer, todo músico de banda ten que conocer a Alborada Galega de Pascual Veiga. As tres imaxes de Muzga, dun compositor moi xoven, que é David Ciuza, e Galaecia de José Bugallo tamén, e logo repetimos Os Meus Amores, o Soneto a Terra Chá, lóxicamente cos coralistas que tiñamos, coa súa formación, había que tirar de repertorio xa feito, porque é máis fácil recordar que crear, non? Pero volvemos a estrear Rosas e a Saleta, con letra de Manuel María e música de un servidor, onde tamén volvemos outra vez a poñer Estrea Mundial. E, bueno, de aí pasamos á Federación Galega de Bandas. Estes son proxectos que a verdade que deron moi bo resultado e en aquel momento eu me planteei perdonade que me fale en primeira persoa, planteime o trasladar estes proxectos a un ámbito máis amplio, non? Entón, creín que a Federación en ese momento era o sitio máis adecuado para facelo. Vou escapar de aquí, isto xa non ten interés.
vamos a pechar. E entonces entro na federación en 2005. Entro na federación en 2005. Isto créase cun movimento asociativo, cunha forte implantación. Había 88 bandas federadas, alrededor de 5.500 músicos sen contar asociados e xestores. Queríamos convertirlo nun movimento asociativo serio e con capacidade de innovación, xestión e dinamización cidadá. Un movimento asociativo que estrutura un tecido social capaz de canalizar proxectos e actuacións en diferentes eidos da vida social e cultural dos nosos concellos. En definitiva, un movimento asociativo que contribúe a dotar de contido a nosa identidade galega, da que as bandas de música forman parte indisoluble e indispensable dende hai máis de 100 anos. E quixemos transmitirlle á cidadanía galega un doble mensaxe. Por unha banda, a de que as bandas de música están dispostas a facer un esforzo para actualizarse. Boa prova desto, como ben digo, está na página web, por achegarse ás novas formas e usos dos consumos culturais para adecuarse aos tempos, para facilitar aos cidadáns dos nosos concellos novos e mellores servicios, neste caso culturais. E, por outra, reclamar á propia sociedade galega que se achegue ao fenómeno asociativo musical, que non lle dé as costas, sobre todo nas grandes cidades, e que non pense que as bandas de música exclusivamente son as que fan alboradas e verbenas ou calquera outro acto festivo dos miles que se celebran en Galiza, non renunciando a eles, en absoluto, pero ampliando horizontes, tanto en cantidade como en calidade. E entre os proxectos, por así dicir, proxectos estrela, temos o certamen galego. O certamen galego, empezamos o primeiro certamen en 2007. Foi durante os días 23 e 24 de novembro de 2007. No Auditorio de Galicia. Bueno, entrar no Auditorio de Galicia, para moita xente, supuxo unha especie de shock, non? Porque estaban entrando, xente como eu estábamos acostumbrados, os que habían participado nas bandas filarmónicas correspondentes estaban acostumbrados, pero había moita xente de bandas pequenas, sobre todo bandas que chamamos de terceira sección por número de músicos. Pisar esa moqueta era algo especial, porque aí tocaron e tocan, pero sobre todo tocaron grandes orquestas. E siguen tocando grandes orquestas e grandes directores. Entonces, entrar aí e que nos te dan ese espacio para o disfrute de todos nós, a verdad que para moita xente foi un shock. No último certamen, que imos polo sétimo, aguantamos 7 certames, o octavo xa se verá. O sétimo certamen, eu estaba concretamente na porta facendo outra cousa e recordo que entraron uns rapaces e lle pediron ao señor da porta se podían ver a sala do auditorio. Claro, lóxicamente o Uxier con bo criterio dixe, mira, está pechada, non podedes vela porque hai que encender as luces e tal. Bueno, pero non sei por que razón outro que estaba ao lado dixe, enséñevola eu. E foi a encender as luces. Bueno, parece ser que a cara que puxeron de asombro de ver encendidas as luces, non as do concerto, senón as de obras, de traballar, do Auditorio de Galicia, parece que lles quedou a cara así como de así, e dice, e nós imos a tocar o sábado aquí. Quere dicir que eran rapaces de unha banda que nunca había actuado no certamen galego, despois enteréme que a banda é, e que quedaron extasiados vendo dicindo, pero que nós imos a tocar aí. Claro, que o auditorio sigue sendo a catedral da música. En Galicia é o auditorio da capital, é onde se xestou todo isto. Ben, son numerosos os xurados que viñeron, Juan Durán, Roberto Forés, Francisco Pérez, Javier Viceiro, e moitos os premios ás bandas que participaron, por nomear algunhas, Rosalía de Castro de Padrón, Escola de Música de Rianxo, Chantada, Banda Sementeria de Cambre, Asociación Musicultural de Ribadumia, Cultural de Teo, Municipal de Xinzo, Municipal de Salcedo, Musical de Vincios, Unión Musical de Meaño, Barro, Merza, inmenso, inmenso. A cantidad de bandas que... Bandeira, para que non se me enfade Cristina, Agolada, Atlántica de Matamá, Sementeira de Narón, Cabral... Bueno, durante todos estes anos foron un montón de bandas e chegamos ao sétimo, que se vai a celebrar os días 16 e 17 de novembro. Sempre foron 3 días hasta este ano. A Tixeira chegou a nós e había dúas opcións. Ou facemos ou non o facemos. Por recursos non poderíamos facelo, pero había recursos agochados, se quere dicir, fomos vos aforradores, e tirando desos recursos logramos chegar a facer o sétimo certamen galego. Podemos dicir que para algúns foi unha vivencia excepcional o poder vivir o primeiro certame galego porque se conseguiu facer ese escaparate, non? Nos gravamos todos os certames. E ese certamen córgase no canal que temos en YouTube, que vos invito a entrar en el, FGB, as siglas da Federación, e podense ver todas as bandas. Pero non é que as vexamos nós, é que andamos polos 3 millóns de visitas de todo o mundo,
Quere dicir, o que fixo a Federación Galega a través do certamen galego foi visualizar as bandas de música galegas. As bandas de música galegas están no mundo. Por outras vías, lóxicamente despois invítanas, como é o caso de Kerkrade, que teñen que ir invitadas, invítanas a participar, porque as ven, visualízanas e invítanas. Queremos ver o que se está facendo aí. Non? E eu creo que é unha moi boa noticia para o panorama bandístico galego, o que todo isto se poda visualizar. Outro dos proxectos é o concurso de composición, que antes Sergio tamén nomeou. Este concurso de composición xurde no ano 2008. No 2008 planteámonos que temos que xenerar obras, os compositores, temos que darlle traballo aos compositores galegos, para que xeneren unha cantidad de música que logo pode ser interpretada. Non? No primeiro concurso de composición resultan premiadas a Revolta Irmandiña de Raúl Martín Niñerola, non é galego, pero si era residente, Terra de Oestriños de Andrés Álvarez, un rapaz de Goián, O soño de Breogán, de Juan Durán, compositor máis que consagrado, e Irmandiños, de Juan Fernández Guzmán, un rapaz de Merza. No segundo, 2009, resulta premiadas María Negra, foi aquel momento fatídico do Prestige, de Antón Alcalde, A Pedra da Serpe, de José Luis Represas, que é o director da banda da Coruña, A Lenda da Santa Compaña, de David Cuevas, profesor no Conservatorio de Vigo, se non recordo, Pórtico, este foi o ano de Antón Alcalde, ganou 2 premios, María Negra con Pórtico, e Auga Levada, de Juan Manuel Eiras, que tamén é profesor de composición no Conservatorio de Vigo. No terceiro, Montemedulio, de Andrés Álvarez, e Dolmen, de Antón Alcalde. En ese momento estaban estes dous aí. Logo, que pasou? Que os compositores galegos empezaron a aburrir, empezaron a non presentar obras. Bueno, pois se non presentades obras, abrímolo. Entón, abrimos o concurso a España e o mundo. Aparece o Misterio do Castelo de Pambre, en 2011, de Víctor Enguina no Rollo, un rapaz valenciano. Na Galiza, de Paulino Pereiro, Camiños da fin da terra, de Antón Alcalde, Espírito Galego, de Santiago V, outro rapaz alicantino, e a Batalla del Viña, de Manuel López, que é un rapaz creo que de Ourense. No quinto curso de composición aparece Arieñum, de José Ignacio Blesa Luy, que é un rapaz de Lliria, Insomnio, de Juan Eiras, que Insomnio vai a ser interpretada este ano no sétimo certamen, e xa auguro que vai a levantar moitas críticas. Pero que creo que os artistas estamos tamén para eso, para levantar un pouco de polémica. É unha obra de corte totalmente contemporánea e vai a supoñer un shock para moita xente escoitar esa obra, porque non ten nada que ver a súa concepción estilística co que estamos acostumbrados actualmente. E este ano, en 2013, fai nada, acabamos de fallar o premio, Aires do Norte, de Jaime Ismael Enguida no Rollo, e Codes Calistinos, de Miguel Brotons, que si é un alicantino afincado en Galicia. Estas obras que se generan aquí, logo son interpretadas pola banda da Federación, estreadas, gravadas, se fai a edición e se reparten entre todas as bandas. Todas. E ao mesmo tempo convértense en obras obligadas do certamen galego. Quero dicir que, a parte da dotación económica, que si teñen, o sea que os compositores poden estar ben satisfeitos. E, por último, a Banda Sinfónica da Federación Galega, que, cando cheguei ali en 2005, abriuse un concurso público, presenteime, e ali non había nada, non había banda, é que non había. Dice, pero isto non pode ser así, non pode ser real, non había banda, non funcionaba. Bueno, vou que tirar de axenda, de amigos, e lograr facer un par de actuacións para sanear aquilo. En 2007 faise cargo unha nova directiva, sobre todo saneáronse as contas, que aquilo había un burato negro tan fondo que era imposible xestionar aquilo. E a transparencia cos asociados, o sea, todo transparente e todo colgado, todo está colgado na página web, invito vos a que entredes aí, está todo colgado. Conseguimos facer unha serie de actuacións onde a última concretamente vai a ser o 29 de decembro deste ano, onde estrearemos estas obras que 29, non é 29, estou equivocado, é o 29, sí. Estrearemos as obras premiadas en este concurso, que son a que dixen antes, Aires do Norte, Codes Calistinos, que ainda estemos prácticamente sen ver. Bueno, e con todo isto quero dicirvos que o mundo das bandas non vai desaparecer. Fai anos eu escoitaba, sobre todo dos nostálxicos que formaban parte delas, dice, bueno, o día que marchemos nós, decían eles, os maiores, as bandas van desaparecer porque os rapaces non queren estudiar. Veuse que non era certo, están moito máis preparados que nós, os conservatorios están facendo unha labor increíble, as escolas de música están facendo unha labor increíble, e tamén hai que reconocer que os concellos que as intentan manter tamén están facendo a súa parte, e creo que é un pouco cousa de todos que
estas agrupacións tan importantes na vida cultural galega como son as bandas de música, poden ofrecernos, como nos levan ofrecendo hasta ahora, poden ofrecernos moito máis do que xa nos levan ofrecido, e creo que con todos e con todas traballando en esa mesma dirección podese conseguir. Moitas gracias a todos, espero non haber sido suficientemente clarividente, non haber sido pesado en exceso, e unha vez máis un agradecemento por haber contado comigo para este evento. Moitas gracias. Por certo, aproveito para convidarvos ao certamen galego do día 16 e 17 para que pasedes por ali e que comprobedes in situ que todo isto que vos contei aquí non é ninguna mentira. É real e está aí para o disfrute de todos. Moitas grazas, José Carlos. Non te levantes xa.